Este fin de semana volve o fútbol aos campos da comarca. Damos conta dos partidos. Este fin de semana volve a Liga de Fútbol. En terceira división, o Boiro recibirá o Choco. O partido será o domingo 13 de Saneiro ás 4 e media no campo de fútbol de Barraña. Partido importante para os da Barabanza, que están moi próximos aos postos de descenso. O Boiro atopase no posto 15º con 19 puntos. O Choco está a 4 postos por riba na clasificación. O fútbol tamén volve á preferente. No Grupo Norte temos ao Puebla, que se enfrontará o domingo ás 4 e media con Egreira. O partido despútase no campo da alta. O Puebla está décimo cuarto na clasificación con 25 puntos. O seu rival décimo segundo. O Noia recibo domingo ás 5 a golada. O partido será xogado no campo de San Lázaro. Un partido que non debería ter moitas complicacións para os de José Manuel Pose que se atopan no cuarto posto da clasificación con 40 puntos. O seu rival no posto 18 con 12 puntos. Noia e a golada xa se viron as caras na segunda xornada da Liga. Naquela ocasión gañaron os noieses co resultado de 1 a 2.